Concertos, exposicións, contacontos ou cine. Non falta de nada na programación da Fiestra da Cultura que encherá a Ribeira de actividade durante os meses de xullo, agosto e parte de setembro. Este amplo programa é posible grazas ao esforzo da Concellería de Cultura en colaboración coa Deputación da Coruña e a Xunta de Galicia. Tamén participa activamente o tecido asociativo de Ávila coa organización directa de varios dos espectáculos. Tenemos tamén da man do tecido asociativo pois ese festival de salsa na rúa organizado polo Tomasón. Esta próxima fin de semana teremos as seguintes citas. O venres teremos a segunda das actuacións deste ciclo de chanzas na rúa que se celebrará, actuará o cómico Pedro Brandariz na Praza da Porta do Sol. Este sábado, o vindeiro sábado, contaremos coa actuación Trío Refugallo no Palco de Pedra do Malecón e o domingo teremos a celebración de San Cristóbal. A música terá especial presenza nesta programación, con concertos de grupos do nivel de Heredeiros da Cruz que tocarán en Ribeira o 24 de xullo, Día da Dorna, no marco da Rede Cultural da Deputación. Tamén as festas de agosto reservan un amplo cartel de artistas como Merche, Mago de Oz ou Treixadura. Vamos a contar o día 24 de xullo, dentro das festas da Dorna, con esa actuación de Heredeiros da Cruz que ven incluída pois dentro dese programa da man da Diputación que é, pois como vos decía antes, a Rede Cultural do 2017. O concerto, tamén teremos o concerto Gospel Vida, teremos o concerto do tributo a Antonio Flores Sete Vidas, que será o 4 de agosto, e teremos o día 6 de agosto o concerto de Treixadura. Todo isto dentro das propias festas de verán de Ribeira. Outras citas destacadas en agosto serán a Feira do Comercio entre o 12 e o 14 ou unha nova edición de Artemar. Xa en setembro o Guadi Galego actuará na vila o día 9 no programa das festas patronais de Santa Uxía, que pecharán a programación estival.